Bueno, boas tardes a todas e todos. Vamos dar comenzo ao pleno ordinario en primeira convocatoria 21 de decembro de 2023 ás 20 horas. O primer punto do orden do día é o expediente 7579/2019. A aprobación inicial se procede do ditamen sobre a ordenanza de circulación do Concello de Boiro. Primer turno de intervención. Sí, ten a palabra. Moi boa tarde. Gracias, señor presidente. Ben, esta ordenanza de circulación xa non é a primeira vez que ven a pleno, de feito creo que é a cuarta vez que ven. A primeira vez foi hai 4 anos, recén comenzada o anterior mandato. Recordo que cando se estaba elaborando esa ordenanza dende o BNG contribuímos con propostas e achegas para mellorala. E nesa ocasión sí que votamos a favor, pero a continuación xa foi un despropósito. Empezaron a cambiar cousas na ordenanza. A primeira tiña especificada que zonas, que calles de Boiro, descripción concreta de que zonas azuis iban a estar en cada rúa. Pero claro, como non pasou a primeira, e mentras se foi reelaborando e refacendo, xa non era unha ordenanza concreta e descriptiva que recollera en que rúas iban as zonas azuis. Ademais, paralelamente a isto, vimos que nas calles de Boiro proliferaban zonas azules por doquier. De feito, en algúns lugares hai tantas zonas azules e amarillas de carga e descarga que a veciñanza xa non ten ningún de aparcar. Eso foi non facendo este goberno, o señor alcalde ao seu criterio, converteu Boiro nun escalestri, co que non contou con ninguén, fixo sin ningún criterio, sin ninguna planificación, porque ademais en algúns sitios pintaron, logo despintaron e volveron a pintar. Cando se viña dando esta circunstancia e querían volver a aprobar esta ordenanza así, que non era descriptiva, e cando xa Boiro estaba como estaba, convertido nun escalestri, e a ordenanza non casaba co que estaba sendo Boiro, pois xa votamos en contra daquela. E nesta ocasión volve a vir exactamente a mesma ordenanza, non se cambiou para nada, entón, lóxicamente, vamos a seguir votando en contra. Responde a un modelo de Boiro que para o que nada o BNG está de acordo, é o escalestre deste goberno ou deste alcalde, como digo. E máis, fai un mes, exactamente aquí no último pleno, aprobouse un plan de mobilidade sostible, que creemos que non é coherente con esta ordenanza, ou choca completamente con esta ordenanza. Dinnos, ademais, que lle corre presa aprobar esta ordenanza agora nesta ocasión, porque lle pediron os comerciantes para dinamizar o aparcamento, pero ao mesmo tempo pechan vostedes polas tardes o parking da Negral. Sí, todo moi coherente. Ademais, nestas datas de Nadal. Consideramos que é un sinsentido e o que queren facer agora con esta ordenanza non é máis que darlle cobertura legal ao que xa vostedes fixeron co seu único criterio, e pensamos que o único afán que ten esta ordenanza pois é ter potestade para poder multar a veciñanza e poder así ter outra vía de recaudación. Nada máis, boa tarde. Bueno, moitas gracias. Que se me olvidou antes, excusar a asistencia a este pleno da señora María Utiral e a señora Dores Torrado, que por diversas circunstancias non poden asistir no día de hoxe. Primer turno, ten a palabra o señor Ruiz. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todas e a todos e aos veciños que tamén nos están a escoitar da casa. Efectivamente, como día compañero do BNG, esta é a cuarta vez que ven esta ordenanza de circulación a pleno. Este é o expediente 7579 do 2019, porque creo que foi a finais do 19, en decembro do 19, a primeira vez que a trouxemos a pleno. A tramitación que levou a cabo foi ese mes de decembro do 19, presentación en pleno, paso a aprobación que non se aprobou. Logo volveuse a traer para a aprobación inicial e si saleu adiante a aprobación inicial, co cual se abreu un período de presentación de alegacións, onde os partidos políticos e os veciños que o estimaron oportuno presentaron as súas alegacións, estimáronse aquelas que se consideraba que enriquecían o documento inicial, algunhas tamén por parte dos partidos políticos, como claro que sí, e na votación da aprobación definitiva desa segunda vez que veo a pleno, pois non saleu adiante. Veo unha terceira vez, en agosto do 22, xa este texto que traemos hoxe aquí, xa cas aportacións que se consideraron oportunas naquela segunda ocasión, e xa non se estimou nin a aprobación inicial. E agora, bueno, pois agora
traémola por cuarta vez xa con un pouco máis de seguridade de que vamos a ser capaces de poñer en marcha as medidas que ela contempla. Celebro a coherencia que acaba de expoñer o BNG, que nunca estuvo de acordo con esta ordenanza de circulación e hoxe tampouco vai a estar. Celebro a súa coherencia. Nós, evidentemente, todo o contrario, estamos deseosos de poñela en marcha, xa vamos tarde, creo que xa vamos tarde, xa deberíamos de traela antes, pero, bueno, os comerciantes están a esperar por ela e recordo que naquel tempo onde empezamos a pintar aquelas zonas azules e a poñer aquelas sinais, a xente, por medo, por descoñecemento a que se multasen por aparcar en aqueles sitios, bueno, pois facía un uso ordenado destas plazas, porque a xente aparcaba, a señal poñía 15 minutos, aparcaba 15 minutos, marchaba e tal, e non recordo ninguén que se me viñera a queixar pola situación que estábamos poñendo en marcha. Non recordo. E máis, si recordo a moitos comerciantes que nos dixeron que, por fin, moitas das calles nas que eles tiñan comercio, por fin empezaban a ter certa mobilidade de estacionamento e eso os beneficiaba, si que o recordo, sí. Pero durante estes 4 anos, a forza que tiñamos de goberno, sempre en minoría e sempre dependendo de outras forzas políticas, pois fixo imposible que isto se puxera en marcha. E agora vamos a intentar o poñer, por fin, vamos a intentar que desta vez vaya de verdad, e poñela en marcha, porque, repito, a xente, os comerciantes están esperando por estas medidas. Cando o presentamos aquí a primeira vez, en decembro do 19, había concellos no noso perímetro que, bueno, nin habían falado nunca da zona azul. Hoxe, 4 anos despois, eles teñen unha zona azul que lles funciona e nós seguimos aquí peleándonos por si a poñemos en marcha ou non a poñemos en marcha. É o que ten os gobernos en melloría. Eu coincido con moita xente que di que as maiorías non son boas, coincido que as maiorías non son boas, pero é que a veces son necesarias, e este é un caso deles. Cando a veciñanza, cando o tecido comercial do pobo nos di que vayamos adiante cas zonas azules, as maiorías absolutas resulta que son necesarias. Moitas gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervención. Sí, ten a palabra. Nada, simplemente por dicirlle ao señor Ruiz que anda pouco pola comarca, porque en Ribeira hai moitísimos anos antes do seu mandato de que existen as zonas azuis. Pero que pasa? Que nos outros concellos aproban unha ordenanza de circulación, especificana e logo pintan, non ao revés. Non pintan todo e logo pretenden legalizar o que baixo solamente o seu criterio e unanimemente queren facer vostedes de boiro, nada máis. Moitas gracias. Señor García Díaz, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Boas noites. Ben, a ordenanza, nós vamos tamén coa mesma coherencia que contamos antes que non, vamos votar que non, e vamos a explicar por que imos votar que non. Esta é unha ordenanza recaudatoria, fundamentalmente. Mire, o artículo 9 di no apartado B, di os períodos máximos de permanencia dun vehículo nunha mesma zona de estacionamento regulado será de 2 horas ou de 30 minutos, segundo se indica na sinal vertical, etc. Apartado C. Unha vez concluído o tempo máximo de utilización na que contará como hora de inicio o primeiro aparcamento feito por rúa, praza ou zona o vehículo, deberá abandonar o estacionamento e non poderá volver a estacionar na mesma rúa, praza ou zona na mesma quenda de mañá ou de tarde. Agás nos estacionamentos regulados de 30 minutos que poderá volver a estacionar pasadas 2 horas. Mais abaixo, di, artículo 10, apartado 2, unha vez esgotado o tempo máximo permitido estacionar o vehículo de novo na mesma rúa, praza ou zona, na mesma quenda de mañán ou tarde. Perdón, antes non leí a partir dun, exceder o límite, constituir infraccións específicas desta modalidade, desta zoneamento, exceder o límite horario de 2 horas ou 30 minutos na mesma rúa, praza ou zona. É dicir, se un veciño de Boiro, que ven, por exemplo, vamos poñer xa unha zona aleixada, un que veña da Candosa, e ven mercar a Boiro, e aparca pola mañán nunha zona de 30 minutos, porque lle queda cerca de esos comercios que din que vostede e tal, bueno, baixa, entre que baixa, aparca, tal, chega, si ten a sorte de ser o primeiro que entra pola porta e xa o atende,
nesos 30 minutos que encarga de máis e tal. Resulta que non pode estacionar na mesma rúa, no mesmo sitio, se xa gastou os 30 minutos pola mañá, ten que ir a outra zona. A ver, xa sabe, se aparca por error aí para facilitarle ese desplazamiento e que el comercio si gane, bueno, le pasamos la nota. Eso es donde está la recaudación que tal. Mire, 30 minutos, usted sabe como a min, que é moi pouco. É moi pouco. Lógico que isto fora unha hora, esa zona. Despois teñen a zona de 2 horas. A zona de 2 horas é especificamente, concretamente, abarca zonas de estacionamento regulado con... Estos son os anexos. Anexo 2. Zonas de estacionamento regulados con limitación de 2 horas. Avenida de Constitución de Avenida Municipalidade de Avellaneda en a Rúa Vimiñeiro. Carril Norte, marche dereito. Esas son as de 2 horas. Zonas de estacionamento regulado con limitación de 30 minutos, que nos entendemos que é pouco tempo, non? Avenida Constitución, nos entronques cas rúas Dereitos Humanos, Fernández Mato, Severo Ochoa, Norberto Pijón, Rebustiano Pérez del Río, Raimundo García Domínguez, Borobó, Francisco del Río Romero, Salvador Allende, Carril Sur. Rúa Principal, nos entronques cas rúas Cruceiro, Camiño Real, Dereitos Humanos, Norberto Pijón, Bao, Poeta, Manuel María, Avenida de Compostela. Entronque das rúas Estatuto de Galicia, Dereitos Humanos. Rúa Norberto Pijón, entronque Rúa Estatuto de Galicia. Rúa Bustiano Pérez del Río, entronque Rúa Santos Mietes. Rúa Poeta Manuel María, entronque coa Rúa Principal. Avenida de Compostela, entronque Rúa Espadañal. Cima de Vila, Plaza do Lorcho e Banda ao Río, Cabo de Cruz, Agramuña e Escarabote. Bueno, usted falaba que en outras comarcas hai, sí, pero non exageran poñendo casi todo o casco de a zona azul. Por certo, tamén, como lle digo que sí, que isto para recaudar, vostedes falan de unha tarjetiña para residentes para que podan acceder aos seus garaxes, aos que teñen que é a libertad de movimentos, pero bueno, xa saben que ustedes teñen un ministro que di que a libertad para circular en este país non é un dereito. Xa sabe, os dereitos, sobre todo cando desde filas comunistas se intenta limitar a movilidade de los vecinos, ¿no? Pues mire, esas tarjetas que van a tener que pedir los vecinos para acceder a sus garajes, porque van, como están accediendo ahora gratuitamente, tendrán que pedir una tarjetiña por las zonas peatonales. Me pregunto yo, que no lo pone aquí, si van a cobrar por esas tarjetas. Supongo que la respuesta será sí, visto este desmadre de intento de cobrar a los vecinos el desaguisado económico que han generado en los últimos 4 años. Mire, eu podo entender que a zona azul se regule, podo entenderlo. Podo entenderlo que en este pueblo los problemas puntuales de tráfico son esos puntuales. E sobre todo hai problemas de tráfico, porque nos vamos a ocultar, sobre todo na época do verán. E que hai que facer a circulación. Pero isto de limitar durante 2 horas, concretamente desde a zona de Vimieiro hasta a rotonda da piscina, por ese lado, según pon aquí a ordenanza, o poñen ustedes por escrito. Vou repetir, por si non lereron. Pon aquí. Zonas de estacionamiento regulado con limitación de 2 horas. Avenida Constitución, desde a Avenida Municipalidade de Avellaneda e a Rúa Vimieiro, Carril Norte, marxe dereito. Entonces entendemos que hasta aí. Ben, entendemos pois que esa zona é de 2 horas. Aparcar 2 horas. Mire, eu non teño problema personalmente, creo que a maioría dos que estamos aquí para aparcar máis ou menos, non? Sobre todo os que vivimos no casco e temos garaxes. Pero a xente que ven de fora esas 2 horas e no mesmo día a mí me parece exagerado, porque nun momento determinado un pode vir facer unha gestión, incluso pode vir falar con vostede, que é o portavoz. Tens que esperar se ten unha cita, ten que esperar se ten unha cita con vostede, e a mellor ten que esperar media hora, porque pode estar ocupado e pode ter outra cita antes e alargouse, non? E pode ir pola tarde a facer unhas compras. Pois resulta que vai ter que andar co cronómetro e co Tamagotchi para saber se se pasa do tempo, se aparca na mesma hora. Ou senón, andar dando voltas por outros sitios se está libre. Mire, isto que vostedes din que para isto é para outra cousa. Vostedes compraron xa fai uns anos, ao principio da legislatura pasada, un aparatiño para a lectura de matrículas, para gestionar isto, que costou 30.000 euritos, dun coche que se levou a Madrid a poñelo, por certo, nunha grúa que veu desde Bayona para leválo, non?
Esa es la realidad. Aquí lo que se trata es de andarle en el bolsillo a los vecinos. Y con esta ordenanza es lo que pretenden ustedes. Ya le digo, pretenden que haya unha restricción de mobilidade, sobre todo da xente que non vive aquí, da xente de Cabo de Cruz, Escarabote, das distintas aldeas, que van ter que vir a Boiro e saber en que rúas poden ou non poden aparcar e ter o cronómetro preparado para que non lles vayan ao bolsillo. Nada máis, moitas gracias. Muchas gracias, señor García Díaz. Señor Ruiz, a palabra, segundo turno. Gracias, señor alcalde. Bien, referíame a Noia, o caso que decía antes dos concellos que tiñamos nas nosas beiras, porque Ribeira creo que sí que tuvo primeiro que nós, pero Noia nos empezamos primeiro e eles teñen agora e nós ainda nada temos. E agora, por facer referencia a todo o que acaba de decir o portavoz do Partido Popular, pois esta ordenanza, esta zona azul, en parte tamén, a parte dos comerciantes, está pensado para a xente que ven de fora, sí? Para a xente que ven do perímetro do casco urbán, que tiñan que ir a aparcar sempre ao final da calle ancha, porque no centro non había sitio, e se querían facer algún tipo de xestión pequena, pois non tiñan onde aparcar. Agora sí que van a ter. Para eles tamén está pensado isto, para que non teñan que ir ao perímetro exterior do casco urbán. Como ben vostede, hai distintas zonas, dependendo do tempo que se faga falta, hai unhas de 30 minutos, se é que a xestión que vas facer é unha pequena compra ou unha pequena xestión e che dá tempo, e vai haber outras zonas de 2 horas que, bueno, para aqueles casos onde se faga falta un pouco máis de tempo. E aparte destas de 30 minutos e de 2 horas, pois haberá as prazas de aparcamento que houbo toda a vida no casco urbano para que a xente aparque e teña ali o coche o tempo que estime oportuno sin que ninguén lle poida decir nada. Entón, poderá a xente elegir onde quer aparcar. Non fomos nós quen en Vimieiro puxo 2 horas, foron vostedes. Agora que se queixa das 2 horas, bueno, en Vimieiro foron vostedes quen puxeron as 2 horas. Cando a nosa proposta que traemos hoxe aquí, o alcalde dixo un día que xa era unha proposta consensuada, coincido con ele, efectivamente, porque xa se presentaron alegacións, xa se estimaron as que se consideraron que melloraban a norma, é relativamente consensuada, sí, ten razón o alcalde, porque a nosa primeira proposta era de 15 minutos, non de 30. De 30 xurdiu dos partidos da oposición que deixaron 30 minutos, ainda que agora pida 1 hora, porque nunca estamos del todo contentos, pero pediron 30 minutos e, bueno, nós estimamos os 30 minutos, por eso os traemos aquí. Afán recaudatorio, bueno, os veciños de Boiro saben o que se recaudaba aquí cando gobernaba o Partido Popular nas multas de tráfico e o que se recauda agora. Son perfectamente conscientes. No, hai policía, xa houbo máis policía da que hai, con nós no goberno, e con vostedes chegabas a recaudar casi 300.000 euros de multas. Casi 300.000 euros de multas, o sea que o récord de recaudación polas multas en este concello, e usted presumía de que lle habían metido algunhas, el do tenente de alcalde, 2, e usted, pois ese récord nós non vamos a ganar, non se preocupe. Agora, claro, ten todo o sentido do mundo que se lle poña un pouco de orden, xa que instalas unha zona azul, bueno, para que a xente non abuse dela, porque se non ten ningún sentido, para eso pintamos todas as plazas igual, non ten sentido que haya zona azul. Haberá que poñer algún tipo de limitación, non? Algún tipo de orden. Evidentemente, quen abuse das zonas azules será sancionado como quen abusa das cargas e descargas, como quen abusa de aparcar diante dos vados, como quen fai un uso abusivo do estacionamento naquelas zonas onde non debe facelo. Pero nós non vamos a bater o récord recaudatorio, non se preocupe usted que eso vai non a seguir tendo o Partido Popular por moitos anos. Nós xa puxamos en marcha medidas para que eso non volvese a pasar, medidas que, bueno, pues deron o seu resultado. Así que, nada,
estimable aprobación hoxe inicial desta proposta, bueno, pois haberá un período de alegacións, como da outra vez, e poderán presentar aquelas alegacións que estimen vostedes oportunas. Moitas gracias, señor Ruiz. Bueno, por alusións, pois tamén quero contestar hoxe un pouquiño, porque, bueno, algo entendo desto. Bueno, señor Fernando García Diáguez, efectivamente, máis de 200.000, casi preto de 300.000, se recaudaba co Partido Popular no goberno. E créame que durante moito tempo mantuvemos a mesma plantilla na Policía Local que estuveron traballando durante moito tempo e se baixou a recaudación. E non porque a Policía Local non sancionara, porque puxamos elementos para evitar as sancións. Sobre todo nos cruces puxemos elementos que tanto se rían vostedes daqueles ferros de coloríns. Bueno, pois esos ferros de coloríns o que facían evitaban multas de 200 euros. Multas de 200 euros. Simplemente con poñer elementos, vale, para non a poder aparcar nas isletas. Sí, señor García Diáguez. E baixamos a non 100.000 euros. Durante moito tempo, sí. Eu xa vexo que non se entera e o que quere facer é meterlle medo á xente, sobre todo a xente do rural. Quer dizer, a xente do rural vai a ser a máis beneficiada por estas medidas, porque xa están en marcha desde o 2019 e xa se ve. Entonces, bueno, tamén estou cansado de escoitar o burato económico. Demostre que o burato económico, todo o contrario, pero bueno, quere mentir, quere bueno, meter medo, xa veremos as contas. Mire, esta ordenanza foi consensuada con todos vostedes, quer dizer, se admitiron todas as alegacións que vostedes no seu día propuxaron para poder chegar e aprobala. Ainda así, despois de aceptar de todas as alegacións, votaron vostedes en contra. Entón, sí que son incongruentes. Pero, bueno, os ciudadanos saben juzgar e o tempo pon a cada un no seu sitio, como digo sempre. E, bueno, non lle meta medo, señora do BNG, que decir, claro que miramos polos comerciantes, que é gratuito o parking daqui da Plaza Galicia polas tardes para fomentar o comercio, para fomentar a hostelería, claro que sí. E outro pechado porque hai moito vandalismo, sí, claro. Entonces, vamos a votar esta ordenanza que, si Dios quere, saldrá adelante. Moitas gracias. Votos a favor? 8 votos a favor, votos en contra? 7 votos en contra, abstencións, 0. Por cal queda aprobado este primer punto de orde do día. Moitas gracias. Pode contestar. Gracias, señor alcalde. Es mayoría simple la ordenanza de circulación. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 2 do orden do día, expediente 3573/2023. A aprobación se procede do ditame sobre a resolución de alegacións e aprobación definitiva da modificación da ordenanza fiscal reguladora do IBI. Primer turno de intervención. Si, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, pois eu pediríalle aos portavoces deste goberno que foran máis rigurosos cando fan as súas intervencións e que non falten á verdade. Esta ordenanza que acaban vostedes de aprobar nunca foi consensuada, porque que eu faga as alegacións, outro partido faga as alegacións, outro partido faga as alegacións que non temos por que coincidir na mesma e vostedes as acepten, eso non é consensuado, porque ao mellor a min justame que fago eu, lógicamente, pero non me gusta que incorporades as que incorporan vostedes do Partido Popular. Entón, por favor, falen con rigorosidade. Por favor, ciñese ao punto. Non falten á verdade, porque esta ordenanza nunca foi consensuada. Por exemplo, nós nunca pedimos os 30 minutos. Punto número 2. Gracias. Eso, que dicía que, ademais, nestas datas está mal faltar a verdade. Falen vostedes con rigor e propiedade. Oye. Sí, home, pero se me apagas o telefonillo seguido... Porque non está centrada no punto número 2. Sí, dixen que iba agora ao punto número 2. Bueno. Resolución de alegacións e aprobación definitiva a modificación da ordenanza fiscal reguladora do IBI. Ben, alegacións que presentou o BNG e que non foron admitidas.
Dentro do noso grupo presentamos precisamente para mellorar a proposta, porque consideramos que era insuficiente e fixámolo con toda a boa intención e resulta que, claro, agora como as maiorías absolutas non son boas, pero para aprobar e non ter en conta os grupos da oposición cando antes se lle facía falta, pois para iso sí que son boas. Non se admitiron. Vou ao tema. No BNG pensamos que a reducción do IBI tiña que ser en base a uns criterios como de consumo eléctrico e a xeración fotovoltaica e non como a que propoñen vostedes simplemente en base á superficie, que en base á superficie deste xeito o que fai é, pois, presenta máis inconvenientes. De feito, as subvencións que existen de outras administracións son en base a eses dous principios que nos expuxemos, en base ao principio de xeración fotovoltaica e consumo eléctrico. Desestiman as alegacións do BNG, pois, lóxicamente, non hai moito máis que dicir. Vamos a votar en contra. E nada máis. Moitas grazas, señora Raquel Regades. Señor, sin ten a palabra, García Díaz. Muchas gracias. Como dixo vostede por alusiones, cando eu non o aludín, mire, sí que hai un burato económico, usted pediu 1,5 millón, cando usted entrou a gobernar por primeira vez, pediu 1,5 millón e dixo que había un burato económico, co cual, por lo menos, é do mismo tamaño que o que dixeron vostedes que dixeron a nós. Pasa que nós tuveron un remanente sano de 1,5 millón, que compensaba ese burato. Recorda, señor concejal de Facenda, verdad que sí? Bueno, por lo menos xa estamos igualando nos números, non? Ben, en canto aos ferros, mire, nós non quitamos ningún ferro. Acababa de gobernar un goberno progresista, nin puxamos ningún tampouco. Creo que as multas que se meteron no goberno noso, no goberno pode quitar a palabra, pois sei que falar. Bueno, pues non ten o turno de palabra, por favor. Bueno, pues empece a contar xa os anos, non hai ningún problema. Por señor García Díaz, fíñase o turno. A liberdade de expresión, eu entendo que desde posturas comunistas son moi complicadas de entender. Señor García Díaz, que te pido, por favor, que se ciña o turno. Estoy ciñando os puntos, usted me deixa hablar. Pues venga, ciñase. En cuanto a las multas, mire, las multas en aquel momento creo que no era ningún ilegal y todas que no estaban ajustadas a derecho pues fueron estimadas, salvo que usted esté diciendo que los policías multaban ilegalmente o irregularmente, pero bueno, esas son otras cuestiones a mayores. En cuanto al punto número 2 del orden del día, nos vamos a absternos como nos abstuvemos na aprobación inicial. Moitas gracias. Moitas grazas, señor García Díaz. Primer turno. Que se podía considerar consensuada, foi o que dixe. Non que estuvera consensuada. Señor Ruiz, ciñase o punto. Córteme o micro, señor alcalde. En cuanto ao burato económico, bueno, ahora xa é igual, xa non é burato. Bien. Expediente 3573-2023, aprobación do ditame sobre a resolución de alegacións e a aprobación definitiva a modificación da ordenancia do IBE. O 19 de outubro aprobamos inicialmente a bonificación do IBE para que as vivendas que instalasen paneles fotovoltaicos de xeneración de enerxía eléctrica e que non estuveran obligados a eles, porque hai algunhas vivendas que hoxe xa están obligados a colocalos, bueno, pois todos aqueles que o fixeran por iniciativa propia, sen estar obligados, bueno, pois nós íbamos a bonificar o IBI ao 50% durante 5 anos. En este período de exposición pública houve unha alegación, como ben dixo a compañera do Bloque Nacionalista Galego, pero nós que non estamos capacitados para valorar técnicamente a alegación presentada, pois pedimos os informes que había que pedir. E os informes técnicos que nos emitiron para valorar esa alegación, por si era mellorable ou non, din que están excluindo vostedes vivendas, din que nada ten que ver a potencia contratada co consumo, din que as propostas de xustificación son complexas e perxudiciais para os veciños en comparación ca proposta que facemos nós. Bueno, isto sí que o entendemos, isto sí que o entendemos. Co cual, pois non se pode estimar porque a alegación que vostedes presentan non mellora
a que nos presentamos no seu momento. Entón, non estimamos e propoñemos a votación a proposta definitivamente desta bonificación. Muchas gracias, señor Ruiz. Segundo turno de intervención. Señora Raquel, ¿quiere intervir? Sí, segundo turno, sí. Claro, non beneficia ou non mellora para quen? Porque se se está bonificando é para contribuir ao medio ambiente, non? Estáse contribuindo, é unha medida, non? De enerxía solar, respeto polo medio ambiente, a quen non beneficia? Deixo aí. Gracias. Señor García Díaz, segundo turno. No. Sí, ten a palabra, señor Ruiz. Segundo turno. Sí, porque na alegación que presentaba o Bloque Nacionalista Galego excluía as vivendas colaborativas, que son 2/3 das vivendas deste pobo. Entonces, cando digo eu que non é mellor que a nosa, é porque non é mellor que a nosa. Muchas gracias, señor Ruiz. Pasamos á votación deste punto número 2 do orden do día. Votos a favor? 8 votos a favor. Votos en contra? 2 votos en contra. Abstencións? 5 abstencións, polo cal queda aprobado este punto número 2 do orden do día. Bueno, non sei se algún grupo desexa someter a consideración do Pleno por razón de urxencia algún asunto non comprendido no orden do día ou que teña cabida no punto de rogos e preguntas. Sí. Ten a palabra. Sí, queríamos introducir a moción de apoio ao pobo palestino, que ten registro de entrada do día 14 de decembro, e o Pleno convocouse o día 18, este lunes pasado, como ben saben, e, bueno, o señor alcalde non tivo ben metela na orden do día, entón, ese é o motivo polo que consideramos metela agora de urxencia. Moi ben, pois vamos a votar a urxencia, creo que a teñen vostedes, xa se lles notificou. Vamos a votar a urxencia desta moción. Votos a favor da urxencia? 10 votos a favor, votos en contra, abstencións, 5 abstencións, polo cal é admitida esta moción. Vamos a facer un receso de 5 minutos para tratar esta moción. 5 minutos e comezamos.
Moi ben, damos inicios ao pleno. Pois vamos a tratar esta moción. Primer turno de intervención. Ten a palabra, señora Raquel. Gracias, señor presidente. Bueno, por desgracia é de sobra coñecido por todos o que está pasando en Palestina, o xenocidio que está cometendo Israel contra o povo palestino, e entón a moción vai neste sentido. Hai que ter en conta que isto non é nada novo. Palestina está sufrindo os ataques de Israel desde hai máis de 70 anos, sufrindo ocupacións, ataques, bloqueos, todo tipo de improperios, e moitas veces, para contextualizar un pouquiño, hai que ter en conta tamén a situación xeopolítica de cada territorio. Xa digo, por desgraza, actualmente están vivindo un xenocidio, e a moción vai en apoio ao povo palestino e con unha serie de acordos que quero ler. O primeiro é exixir o embargo de armas e a ruptura de relacións diplomáticas con Israel por parte do goberno do Estado español e da Unión Europea. O 2, solicitar á Corte Penal Internacional o procesamento do presidente Netanyahu e do resto do goberno da entidade sionista polo exterminio planificado do pobo palestino. O 3, exixir a apertura de corredores humanitarios e o cese do fogo permanente en Gaza e Cisxordania, así como dos ataques a Siria e ao Líbano. O 4, pedir ao Goberno do Estado e á Xunta de Galicia o envío urxente de material humanitario a Gaza. E o último, 5, exixir ao Goberno español e a todos os países da Unión Europea o urxente recoñecemento do Estado palestino con todos os dereitos e obrigas que tal feito conleva. Sí, moitas gracias. Primer turno de intervención, ¿no? Primer turno, segundo. Vale, segundo turno. Segundo. Sí. Sí, ahora sí, ahora sí. Queres falar outra vez? Por adiantarme, o mellor o que podan dicir... Sí. Digo, como xa sabemos aquí de que peco xea cada quen, pois nada... Supoño que o PP votará en contra, porque é a súa costume é poñerse sempre do lado dos estados imperialistas. E claro, polo punto número 1 que recolle a nosa moción, que é exixir o embargo de armas e a ruptura de relacións diplomáticas por parte do goberno do Estado español con Israel, pois que tampouco lle gustará moito ao Partido Socialista. E quero deixar claro que nós condenamos calquer ataque violento que veña por parte de calquer grupo, o que se fixo por parte de Hamás tamén o condenamos, calquer acto violento é condenado sempre polo BNG, pero hai que ter un pouquiño en conta do que se está falando. Un acto terrorista non é justificable, sempre hai que condenalo, pero iso tampouco dá pé a que chegue un Estado e masacre a poboación civil a mansalva, hospitales, criaturas, creo que van 7.000 ou máis mortas, poboación civil, quero dicir, por poñer un exemplo que teñemos próximo, cercano, que todos entendamos, cando aquí ETA cometía un atentado, eso non lle daba dereito ao Estado español a arrasar todo o País Vasco, nin hospitales, nin universidades, e iso é o que está pasando en Palestina. Entón, por eso, mantemos a moción inicial que traíamos e gustaríame que saíra adiante. Si con un pequeno xesto podemos contribuir a que este acto de xenocidio poñerlle fin, ou que os palestinos o leven da mellor maneira posible, benvido sexa. Entón pedimos o voto favorable para esta moción. Grazas. Moitas gracias, señora Raquel. Señor García Diegues, segundo turno, ten a palabra. Sí, moitas gracias. Sí, nós vamos votar en contra. Mire, señora Raquel, evidentemente todos nos conocemos. Vostedes dentro do BNG teñen un grupo que son os que manda, que son os da UPG, non? Entonces, xa sabe que usted, que vou a ler o argumentario para ser o máis aséptico posible a este tema, non? Mire, no marco do debate sobre o Estado de Autonomía, o BNG non quiso votar, aínda que estaba no hemiciclo, non votaron nin siquiera a abstención, unha proposta de resolución na que se condenaba o ataque terrorista indiscriminado de Hamás do 7 de outubro. Na mesma denúnciase que Hamás
non dubiden en utilizar a modo de escudo humano a súa propia poboación civil, que vive secuestrada na franxa de Gaza, baixo un auténtico réxime de terror onde se vulneran continuamente os dereitos humanos, en especialmente os das mulleres e os dos colectivos LGTBI, que non poden vivir en liberdade baixo a súa ditadura. Do mesmo xeito, no que atinxe a Constitución española, resulta evidente que os asuntos tratados nesta moción, iudus ad bellum, dereito a declarar unha guerra, ius in bello, dereito a defenderse nunha guerra, recoñecementos de Estados, etc. Son competencia exclusiva do Estado. Artículo 149.1, apartado 3 da Constitución española. Consonte refrenda en doutrina constante o Tribunal Constitucional. Non debemos esquecer que durante o ataque terrorista de Hamás lanzáronse alrededor de 3.000 foguetes e cruzouse a fronteira con decenas de milicianos atacando indiscriminadamente e por sorpresa ameazando as autoridades israelitas con execución públicas de reféns, se non cumprían coas súas exixencias, declarando que o ataque non é máis que o comenzo da ofensiva e fixeron unha chamada a un berres da ira, aplicando a yihad islámica a nivel internacional. É falso e extremadamente injusto equiparar, como fan vostedes, o asesinato masivo de xudeus da Alemania nazi con calquera situación actual con asesinatos en campos de concentración con métodos que é mellor non reproducir con asesinatos de 6 millóns de xudeus. Por suposto, isto non quere dicir que Israel poida obviar a Declaración de Xeneva ou calquer outro tratado internacional que estableza a protección da poboación civil e defina os crímenes de guerra como o Estatuto de Roma da Corte Penal Internacional. Por outra banda, tamén compre destacar e lembrar aos grupos autores da moción que no eido europeo compre considerar as liñas marcadas polo alto representante da Unión para Asuntos Exteriores e Política de Seguridade quen é quen postula a estrategia europea a seguir. Así, o Partido Popular tamén presentou unha iniciativa no Parlamento na que entende que a axuda humanitaria debe seguir chegando á poboación civil de Gaza para aliviar a súa penosa situación, solicitando que a Cámara acorde como resolución a nosa petición aos organismos internacionais como a Unión Europea para que continúe o envío de axuda humanitaria á poboación civil da franxa de Gaza, principais vítimas do terrorismo de Hamás, refén permanente do grupo terrorista. Desde o Partido Popular mostramos a nosa solidaridade coas vítimas da guerra e condenamos o terrorismo e calquera discurso que xustifique, minimice ou non condene as súas graves consecuencias, pois ambos provocan unha dor incalculable na poboación civil e a perda de vidas humanas. Hasta aquí o argumentario. Mire, cando vostedes presentaron esta moción, non la fixo chegar o señor secretario, a raíz deste tema, pois, bueno, estuve durante 3 días intentando virar información do tema, porque, bueno, incluso entrevistas de xente que estuvo ali de periodista moitos anos e viveu alea, hubo un que me chamou moito a atención, que o home decía, se algún che explica o conflicto sionista palestino, seguro que che minte, porque ningún dos dous ten razón. Eso decía un periodista español que estuvo ali moitos anos, vivindo varios anos. Quero recordarlle, para que sepamos un pouco de que vai isto, e así moi resumido, é a seguinte. Hubo elecciones libres na franja de Gaza no ano 96 e foi elegido como presidente Yasser Arafat. No ano 2005, Mahmoud Abbas foi el sucesor de Arafat, que hoxe día sigue sendo presidente. As últimas eleccións celebradas, as últimas eleccións parlamentarias fueron en el año 2006, que fue ganadas por Hamás, enfrentado con Fatah, que es el partido político de Mahmoud Abbas. Desde entonces no ha vuelto a haber elecciones libres en la franja de Gaza. Estaban previstas estas elecciones para el año 2021 y por eso de la democracia bien entendida por un grupo terrorista, pues no ha habido elecciones, ¿no? Mire, hablan también muchas veces del tema de los colonos o demás. Mire, los colonos israelíes fueron sacados, muchos de ellos a la fuerza, por las tropas israelíes en el año 2005, de la Franja de Gaza. Lo primero que hizo Hamás de esos kibbutz que dejaban abandonados esos colonos fue destruirlos. Ni siquiera fueron capaces de aprovecharlos. Pero ese grupo terrorista Hamás
sigue aterrorizando a su propia gente, a las cuales no les permite volver a tener elecciones libres. Miren, he estado viendo vídeos, como les dije antes, estos 2 días de gente que estaba en el famoso festival, ¿no?, donde fue, digamos, la gran masacre. Hay unos vídeos que se los recomiendo, cuando tengan ustedes un momento libre, de la CNN. Son vídeos con teléfonos móviles de algunos supervivientes que se refugiaron como pudieron en algunos refugios subterráneos que hay antibombas allí, bueno, que los hay por todo Israel. Y este grupo terrorista tiraron abajo las puertas con más de 30 y 40 personas dentro. Lo único que se les ocurría hacer era tirar granadas dentro de esos refugios de gente inocente, ¿no? Yo con esto no quiero decir que ese exceso en la guerra que se está produciendo haya que justificar, no, ni mucho menos, porque soy de los que digo que ninguna muerte es justificable, porque una muerte de una persona es una muerte de una persona, y da igual el color que tenga. Eso es lo triste. Lo triste es hacer política y tenerla sobre todo en los ayuntamientos a nivel local, cuando ni tenemos autoridad ni responsabilidad de nada de esto, y cuando hay que condenar los temas terroristas, haya ciertos grupos y ciertos partidos que se pongan de perfil. Muchas gracias. Nada más. Muchas gracias. Señor Ruiz, segundo turno de intervención. Sí, como ben dixo a compañeira do Bloque Nacionalista Galego, nos vai por diante que a nosa máis enérxica repulsa e tristeza polos feitos que están acontecendo na zona en conflicto en este momento. Decía a compañeira que nós non estábamos de acordo con algunha das cousas, efectivamente, en este receso que se fixo para estudiar a moción. Nos fixemos unhas puntualizacións sobre unhas enmendas, non eran pequenas, eran considerables a proposta que o Bloque está a facer, porque nós non podemos apoiar cousas como a ruptura das relacións diplomáticas. Eu xa sei que o Bloque é moi amigo da ruptura de relacións, pero nós non podemos apoiar esta ruptura de relacións porque entonces que nos queda para poder parar o conflicto? Se rompemos relacións, non nos quedaría nada. Eso é unha das cousas que lle pedíamos que se eliminase, e tampouco, o procesamento do presidente, solicitar aquí á Corte Penal Internacional o procesamento do presidente, en todo caso habría que investigar as causas que puderan dar lugar a ese procesamento. Eran partes das cuestións, a parte tamén, como dixía o voceiro do Partido Popular, da condena dos feitos de Hamás que provocan a posta en marcha do genocidio que ali se está a producir. Eran as cuestións que nos planteamos ao BNG. O BNG, dentro da súa potestá, non estimou esta proposta nosa, e, polo tanto, nós non podemos, tal como está redactada a moción, non podemos apoiarla. Moitas gracias, señor Ruiz. Por lo cal, vamos a votar esta proposta. Votos a favor? 2 votos a favor. Votos en contra? 13 votos en contra. Abstencións 0, por lo cal non queda aprobada esta moción. Moi ben. Dar conta das resolucións da alcaldía e rogos e preguntas. Sí. Señora Raquel, sí. Gracias, señor presidente. Teño un rogo que afecta a Banqueiro, ali un sitio que se chama a Agra, Carmen ha de saber, no campo da fonte pola parte de atrás. Pois ali hai un rego que non se limpa, está sin limpar, e ve un veciño xa en máis dunha ocasión aquí ao Concello, e sigue igual. Entón, pois rogo, polo menos, que se faga esa actuación, porque cando chove, eso convertese nunha posa e é intransitable. E logo teño unha pregunta, teño dúas que teñen que ver co mesmo tema. E por que se quitou a persoa encargada do funcionamento do Centro Social do Cabo de Cruz,
E relacionado con isto, pois, gustaríame preguntar onde queda o compromiso ou as palabras do señor alcalde cando en plena campaña electoral foi ali a ese propio centro social a un acto que organizou unha asociación cultural e ele comprometeuse pois con un relatorio que presentaba a propia asociación dicindolle que sí a todo que tiña que ver pois con dotalo de contido, de persoal, de mantemento, de mobiliario, de reparación da infraestructura, de completalo, que era o que pedían aí esa asociación. Entón, onde queda o compromiso do señor alcalde? Gracias. Moitas gracias. Sí, señor García Díaz. Muchas gracias. Tengo 1, 2, 3, 4. Ben. Primeira, Festa de San Mauro. A Asociación San Mauro, creo que foi o 22 do 11, presentou unha solicitud para tratar o tema da festa. Non saben nada, a festa está prevista que sea o 13, 14 e 15 de enero. Foi unha festa que lle gustou moito, parece ser o ano pasado, a vostedes. Eu espero que non sexa porque unha das membros desa asociación fora nas listas do Partido Popular. Non espero que el sectarismo llegue a tal extremo, non? Sobre todo esta xente, vostedes que deben saber que para organizar unha festa se necesita tempo, sobre todo para contratar grupos que actúen, carpas, etc. non? Mais, parece ser que hubo un accidente dunha niña na Plaza do Concello con un patín aquí na rampa que baixa, porque hai unhas rejas dunha alcantarilla que están un pouco mal e tal. Parece que a solución foi pintar de amarillo e prohibir baixar por un patín por ali. Pregunto eu se non van a tomar outra solución, por exemplo, cambiar a reixa que non sea dese tipo, sea, por exemplo, de buratiños, para que non tal. Como hai cartos para outras cousas, pois, bueno, aproveitando que van vir señales, a ver se lle poden meter unha chapa tamén dese tipo con buratos, non? A terceira, este ano non veo comida dos maiores, como din que non hai burato económico, non lles deu tempo a contratala e tal. Creo que deixouse a comida dos maiores desde que xa moitos anos, xa han pasado tal, creo que só se deixou de facer polo tema da pandemia, e creo que do resto do ano creo que nunca tal, salvo que non hai pandemia ni nada, e tampouco hai burato económico, como din vostedes, non? E depois, a cuarta, era saber se teñen pensado pedirlle disculpas á técnica do CIN, igual que den unha roda de prensa para acusarla e todas e tal, pois, bueno, era para saber se igual que quedou archivado o asunto, pois se vai haber disculpas públicas ou simplemente corremos un tupido velo. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Nada, sí, quero contestar. Sí, porque se dá unha circunstancia estes días atrás que foi a petición de dimisión da miña persona por unhas declaracións que fixen. Bueno, é simplemente un inciso, que dicir, non vou a permitir debate, estamos en rogos e preguntas, vostedes fixeron unhas preguntas e o portavoz, bueno, vai a contestar. Isto non vai ser un debate, xa dixo de antemán, vale, gracias. Ten a palabra, señor Ruiz. Gracias, porque se pideu a miña dimisión e quero un pouco, agora que sale a colación, o que acaban de preguntar sobre a directora do CIN. Bien, eu quero aclarar en todo caso esa circunstancia, non? Porque, bueno, xa que se pide que asuma a responsabilidade ou que sea valiente e que tome a decisión que anuncio, pois quero un pouco explicar de que estamos a falar. Quero empezar por, bueno, que a oposición sigue facendo o feito de oposición basándose, bueno, nunha página moi conocida que temos de redes sociales aquí no Concello, a cal saludo desde aquí, porque, bueno, gracias a páginas como esa, hoxe podemos disfrutar dunha maioría absoluta. Entón, bueno, pois ojalá dure moito tempo. E recorda en esa página as miñas declaracións. Como esa página ao fin e ao cabo a ben 4 e este debate de plenos o está a ver máis xente, quero poñer os veciños en coñecemento de que estamos a falar. En xaneiro deste ano 23 presentouse aquí unha moción, creo que foi por parte de Ceboiro, na que se solicitaba a dimisión ou revocar o contrato dunha profesional que estaba traballando para o Concello, que era a psicóloga.
Eu, naquel momento, dixen que se estaba levando a cabo un xuicio público aquí no pleno contra unha traballadora e que cando se esclareceran os feitos que estaban naquela moción, que a ver quen tiña que dimitir, se a profesional ou outros que naquel momento estaban pedindo a súa dimisión. A súa vez, contra outra persona, contra a que durante un tempo foi directora do CIN, o Concello levou a cabo levou a cabo unha demanda por irregularidades que nós entendíamos que eran constitutivas de delito. Bueno, pois acaba de salir agora unha sentencia que di que non houbo tal delito, sí, irregularidades, pero non delito. Entón, a oposición aproveita o tema da técnica para sacar as miñas declaracións naquel momento e pedir que sea valiente e pedir a miña división cando eu que estaba defendendo era o xuicio que se estaba facendo a psicóloga en aquel momento. Bueno, pois eu quero aclarar este inciso para que quede claro que estaba a dicir naquel momento. Se a alguén lle queda algunha duda, como corte que se utiliza para a miña solicitude de dimisión, bueno, é un corte. Hoxe, na página dos socialistas de Boiro colgouse a miña intervención completa naquel pleno para que todo aquel que queira saber exactamente que o que dixen eu aquel día pode ir, está en aberto, é pública, pode ir ali á página e escoitarme perfectamente o que dixen e a quen fixen relación en aquela intervención. Entonces, bueno, resolveránse as cuestións das irregularidades, aquel xuicio que se fixo aquel día contra aquela profesional, bueno, pois resultou que quedou en nada, a Xunta de Galicia solicitounos información, quedou en nada, a min agora se me pide que asuma responsabilidades, eu desde logo por aquel feito está claro que non vou dimitir, e a que sí que tuvo que marchar, foi a directora xeral de Igualdade, esa sí que tuvo que marchar. O que si vou a pedir á oposición é que, por favor, deixen de facer política cas mulleres víctimas da violencia de xénero. Deixen vostedes de facer política. Deixenllo moitas veces e volvollo a decir. Deixen de facer política. Miren vostedes. Que vexo caras aquí de certo desconcerto. Voulles enseñar unha foto. Están tapadas as caras, vale, da xente que aparece na foto. Esta persona é a técnica. Vale, esta persona é a técnica da que estamos a falar. E este carteliño que ten aquí ao lado, nesa parede, pon Vota García Diáguez. Deixen vostedes de facer política cas mulleres víctimas da violencia de xénero. Isto non roubei en ningún sitio, está nas redes sociales desta xente. Deixen de utilizar as víctimas de violencia de xénero, repito, para facer política porque é de moi mal gusto. Moitas gracias. Bueno, como estamos finalizando o ano, desexarlles a todos felices festas, un próspero ano novo e que veñamos con outra actitud. Moitas gracias.